A comarca súmase a febre polos vehículos clásicos cunha concentración e unha posterior ruta polo Barbanza. A actividade terá lugar este próximo domingo, da man do Club Clásicos do Barbanza, de recente creación. A concentración iniciarase ás 9 da mañá na praza do Concello de Boiro. Unha concentración que facemos o domingo, este domingo 19, vamos a xuntar, esperemos encher a plaza, de coches clásicos, como se ven, quizá algunha moto tamén, e facer unha ruta pois polo Barbanza. Tendo esta zona tan chula non había ningún club, somos o primer club que ten coches aquí. Van a estar entre as 9 e as 11 da mañá aquí no Ayuntamiento, despois en Rianxo no Muelle estarán pois entre as 11:30 e 1:30, e despois xa arrancamos para facer a pequena ruta. E a primeira, facemos quedadas cada 2 meses, xa levamos feitas 3, pero queremos facer unha concentración anual. Así antes do verán sempre esperemos que sea eso, unha concentración anual, sí. Está prevista a participación duns 50 vehículos chegados dende diferentes puntos da nosa comunidade, de marcas como SEAT, Mercedes ou BMW. O único requisito para participar é que os coches teñan máis de 30 anos de antigüidade. Desde 600, como este que podemos ver aquí, hasta Jaguar, Corvettes, BMWs, Mercedes, Carabajos, unha variedade bastante interesante. Coches que están escondidos aí no Barbanza e suelen salir cando sale o sol, digamos. A concentración, a primeira que realizan, pero que teñen intención de que continúe no tempo, incluirá tamén un xantar no restaurante O Trapeiro de Lousame, no que haberá diferentes sorteos e entregas de trofeos.